desembocadura do Miño, a mediados do verán. As bandadas de estorniño negro campan polas illas do Miño, acompañadas por mandas de cabalos e vacas. Estas illas aluviais poden formarse en poucos anos, mesmo en días, para logo desaparecer, desprazarse ou consolidarse e ser colonizadas pola vexetación, sendo áreas de gran interese ecolóxico. Acompañado dos estorniños, un lagarteiro espera pacientemente nunha árbore a que os seus veciños lle permitan pasar desapercibido.